Ola a todos. Hai uns días, o 18 de maio de 2026, tomei a decisión moi importante de unirme oficialmente ao Global Travel Club Moorleaf. Hai moitas razóns detrás desta elección e compartireinas convosco xusto despois de ver un pequeno vídeo que o club gravou hai só 3 semanas. Axudarache a comprender o poderoso que se volveu este club, especialmente en Europa e América. Aquí en Vietnam, acabamos de comezar hai máis dun mes. Creo sinceramente que esta é a mellor oportunidade para cada un de nós para cambiar a nosa calidade de vida. Por favor, vexa o vídeo. New level. New life begins now. Welcome to life. Welcome to Elevation 2027. Welcome to Elevation 2020! Acabas de presenciar imaxes reais dun evento que tivo lugar hai só uns días. Anos atrás, reunindo os embaixadores máis destacados de todo o mundo. Estas non eran só festas, son a proba dun estilo de vida que calquera de nós pode alcanzar. Pero para chegar a eses momentos gloriosos, precisamos unha viaxe de acción seria e un método probado. Persoalmente, durante os últimos 4 días, mesmo vivindo na miña cidade natal, traballando en liña e coidando do meu pai, tiven absolutamente claro o meu compromiso con este club. Por iso empecé inmediatamente a construir unha infraestrutura para transferir as miñas 3 claves de mercadotecnia automatizada e atención ao cliente ao meu equipo, tanto en Vietnam como internacionalmente. Cando a xente escoita falar de mercadotecnia en rede, adoita pensar en manipulación, atención ao cliente, cousas semellantes. Coerción, consignas baleiras ou palabras suaves. Pero elixín un camiño diferente, un novo espírito, operando con razón, dedicación e sinceridade. Sen presión, sen torcer os brazos. Quero usar os meus resultados reais dos últimos 4 días para demostrar o poder desta solución. Neste vídeo de 10 minutos, presentarei 3 puntos importantes. Primeiro, as 3 razóns principais polas que decidín asociarme con Moorleaf. En segundo lugar, as miñas accións prácticas inmediatamente despois de activar a miña conta. En terceiro lugar, como podes posuir este conxunto completo das 3 chaves mesmo antes de decidir asociarte connosco, para que poidas ver persoalmente como podes usalo. Vexa o maravillosa que é esta solución e a facilidade con que se pode replicar para o seu equipo. Creo que este vídeo non é só a miña propia historia, é a folla de ruta fundamental para todos os meus compañeiros de equipo e os que viñeron antes ca min, e moi probablemente, será a vosa viaxe nos vindeiros días. Porque se non atopas unha razón xenuína para asociarte, se non tomas medidas prácticas desde o principio e, sobre todo, se non tes unha solución para replicar os métodos axeitados para a túa liña descendente, terás que volver para sempre ao xeito antigo, ao envío de correo lixo, a manipulación e a unha viaxe esgotadora que finalmente leva a abandonar porque o sistema colapsa, non hai ingresos e tes que seguir buscando outra oportunidade. Comecemos coas miñas 3 razóns para asociarme. Razón número 1, o modelo de economía de membros.
Vimos o éxito de Costco e Netflix, pero Moorleaf levou isto a un novo nivel, facendo circular o fluxo de caixa de forma eficaz para levar os mellores bens e servizos ao consumidor final. Nos modelos de negocio antigos, tes que loitar para cumprir cotas altas só para gañar unha viaxe patrocinada pola empresa. Aquí, os membros teñen total liberdade. O ecosistema ofrece máis de 2 millóns de hotéis, centos de excursións, reservas de voos, cruceiros e alugueiro de coches. Ademais, a empresa asóciase con máis de 2.000 marcas famosas, o que permite aos membros mercar con puntos de fidelidade aos mellores prezos. Canto máis consumas, máis aforras, porque cada compra che dá puntos para a túa próxima viaxe. Razón por 2 recursos sólidos e probas reais. Máis de 12 anos de funcionamento transparente foron probados por cifras impresionantes en sitios financeiros globais, especialmente empresas para fogares. O que máis me convenceu foron os membros que viñeron antes ca min, que viaxan polo mundo e recrutan con eficacia. As súas experiencias reais, fotos e vídeos de reservas a prezos de maiorista son a evidencia máis valiosa. Non só axuda economicamente aos membros, senón que tamén mellora a súa calidade de vida. Canta máis experiencia teñas, máis eficaz se volverá o teu negocio. Se falo de viaxar polo mundo sen tela feito, poderías dubidar de min. Pero pronto, a medida que viaxe máis e comparta as miñas experiencias reais, veredes que todo é certo. Imaxinei a miña vida, xogando e traballando, sen depender da compañía, escollendo viaxes que realmente me conveña. Razón 3 Autonomía e responsabilidade tecnolóxica a empresa emprega IA para deseñar viaxes intelixentes para os membros. En só 30 segundos calquera pode deseñar un itinerario significativo, divertido e rendible. A empresa construíu a súa propia tecnoloxía de reservas de forma independente, sen depender de API de terceiros. Tamén ofrecen un nivel de viaxe. Sistema de mercadotecnia multilingüe estandarizado para todos os membros a nivel mundial. Tamén creei ligazóns específicas para o equipo vietnamita para facilitar aínda máis a expansión do mercado global. A continuación, as miñas accións prácticas despois de activar a miña conta. O meu primeiro paso non foi recrutar, senón sentarme, investigar a fondo e construir toda a infraestrutura de mercadotecnia automatizada para o meu equipo. Non obstante, non esquecín o meu obxectivo principal do negocio. Quédame máis de 3 días para rematar a primeira semana, atopei unha fe e estou desenvolvendo a segunda. Se atopo 2 fe e unhas na primeira semana, completo o meu obxectivo de inicio rápido, o que me axuda a alcanzar o punto de equilibrio rapidamente. Nos negocios de sistemas, o primeiro problema a resolver é o punto de equilibrio e, para iso, necesitas unha forma de replicar o método correcto. A miña acción práctica agora mesmo é atopar 2 fun na primeira semana para crear impulso e aproveitar as políticas especiais da compañía para os novos membros. Sempre apoiamos o noso equipo coas ferramentas para obter ingresos e os métodos para replicar o éxito. Finalmente, como conseguir definir as 3 claves do marketing. Creei esta páxina de destino para servir ao meu negocio e para entregarlle a dirección ao meu equipo. Inclúe 7 vídeos, a miña traxectoria, porque se creou a empresa, a política empresarial, as experiencias dos membros, as ideas dos fundadores, os 21, un volante de inercia para activación e probas reais. Despois de velo, únete ao grupo de WhatsApp para recibir a folla de ruta. Levei 4 días investigando todo, dende a administración, o sitio web de reservas, as canes de YouTube, máis de 200 vídeos, páxinas de fans e negocios para o fogar, usando a IA para analizar datos e crear estes recursos concisos e motivadores. Levei 4 días, pero para ti só tes que 3 horas comprender e aproveitar plenamente estas ferramentas. Compartimos esta ligazón para medir o comportamento dos clientes, quen a abre, cando e canto ven. Isto axuda a identificar clientes realmente interesados para apoiar, garantindo unha taxa de conversión moi alta. Ao asociarte comigo, recibirás estas ferramentas para pasar a unha nova fase empresarial sen presión, profesional, científica e sincera. Remato este vídeo aquí, desexándovos moita saúde e éxito. Adeus e ata pronto.